En principio no tendría existencia si no estuviera amparado por la nuestra asociación, ¿no? No somos asociación Gaiteiros da Xistra y somos una asociación de carácter no lucrativo que todo el dinero que podemos ganar lo invertimos en proyectos o por lo menos intentamos dinamizarlos. Y nuestra geografía de trabajo básicamente o Baixo Miño, o Condado y aparte Norte do Miño, ¿no? Realmente o proxecto en sí para nós empezou pois creo que foi máis de 25 anos coas primeiras grabacións e de feito en todas as nosas grabacións discográficas sempre empezan con unha treboada adaptada lóxicamente ao noso xeito porque nós non podemos viaxar con estes bombos tan grandes, xa nos gustaría, pero é algo complicado. E como decía Sandra, non intentámolo dúas veces na Comunidade Europea, a primeira non foi adiante. E logo pasamos a un intento co Concello e a través da dirección, bueno, da Consellería de Cultura naquele momento, porque tampouco, bueno, en que dimos os pasos moi finos, pois, bueno, infelizmente non foi adiante. Truncouse despois toda a expectativa. E por fin conseguimos, xunto con os compañeiros de Alemania e outros de Rumanía, conformar un proxecto común de recuperación que ten o nome de Profesións Moribundas, Culturas Viventes. Era un pouco para intentar recuperar aquilo que estaba en perigo de extinción, en da que a treboada nunca estivo en perigo de extinción, afortunadamente. E, bueno, digo nunca estivo en perigo porque actualmente está moi viva e moi viva. De aí ven o objetivo fundamental do traballo é realmente redefinir e localizar xeográficamente o que é unha treboada. Lóxicamente hai moita xente nova, o palpamos que hai moita xente nova que descoñece a grandes intérpretes da treboada que xa non viven. E un pouco é dar unhas pinceladas do que realmente foi unha treboada tomiñesa, por así decirlo, e así como é. E logo dar en valor tamén os propios instrumentos e unha manifestación moi propia de Tomiño, que ao final nos deu lugar a outros achádegos que nunca esperábamos, ainda que levamos moitos anos andando pola zona. Entón, pero bueno, neste proxecto, a parte do apoio da Comunidade Europea, atopamos o apoio do Concello, o apoio decidido, ademais. E as fontes do traballo é unha cousa que hai que destacar, porque son moitos veciños e veciñas de Tomiño, e incluso algún de fora, incluso portugueses, que dan un valor inmenso ao traballo, porque, desgraciadamente, o Baixo Miño, na súa historia, nunca foi atendido como se merecía nos medios de comunicación, e iso é certo, que era, como sempre, moi alonxado. Entón, para nós era moi difícil contrastar unha información oral con algo objetivo, non haber prensa, non haber... Pero a memoria e o que fomos atopando a nivel de fotografías, de documentos, de contratos, de actuacións, na Festa do Monte, nos deu un bo valor objetivo para lanzalo. E, bueno, un dos méritos que creo que ten para nós o libro é que, aparte, está editado en inglés e en galego e en inglés, que é unha cousa que para o idioma do noso país creo que é moi importante, sobre todo cando o tempo indica que parece ser que o inglés é máis importante que o galego, por lo menos nos situamos no mismo nivel e logo cada un intente daquela maneira. Son moitos dos objetivos paralelos que queres conseguir tamén con un traballo. Non ten sentido facer un traballo sobre tradición se non se fai no seu propio idioma. Nos non entendemos desa maneira. Entón, o libro é en galego traducido en inglés. E ese é un enfoque que creo que ten que entender tamén a xente. Presentámolo fai 15 días en Alemania, o proxecto definitivo. Levamos o máster do libro. E a verdad que hai que decir que quedaron impresionados polo tipo de manifestación que é, porque non se dá ese tipo de cousas, porque o proxecto europeo que buscaba en realidad era centrado na cultura da música dos pastores. E moita xente non entendía que facía unha treboada relacionada, non? Pero que no fondo, cando viñeron tamén incluso a televisión alemana a gravar
cousas de pastores por aquí, por a Serra da Groba, que estuvemos por ali, a xente ten que darse conta que todo o movimento da gaita que hai hoxe día en Galicia provén dos pastores. Porque realmente nós non temos profesión de pastores, pero si aqueles rapaces con actividade secundaria que aprendían a tocar nas pallas, os pintos facen coas pallas ou coas canas, e realmente de aí é onde sale a relación que nos queremos reivindicar. En fin, hai profesións, o ser gaiteiro hoxendía pode ser profesión, unha profesión, pero antes non o era. Entón, ten moita relación coa cultura da máis popular nosa. Cambiando un pouco de tema no libro, afortunadamente atopamos unha equipa de traballo multidisciplinar porque atopábamos restos de instrumentos que necesitábamos de artesáns de renome que os pudieran catalogar, ¿no? Entonces distribuimos según os tres instrumentos básicos da treboada, que é a gaita, o bombo e a caixa, pues atopamos aí un equipo de traballo da gaita. Se ocupou o Oli Xiraldez, que ten o taller na zona de Santiago. Do bombo ocupouse Carlos Doviso, que é de Redondela, que é un afamado artesán de zanfonas e percusións. E da caixa, Xabe Cotubío, que é da zona de Lugo, do Outeiro do Rei, que é unha persona que trata... Bueno, son todos eles xente que non construí simplemente por vender. Non tamén puxeron moito tempo do seu tempo comercial en investigar e de feito aí estaba o produto cos planos de construcción. E de todo isto, logo estaba, como decía Sandra, a sorte de contar con Miguel Pérez Lorenzo, que, ainda que non lle gusta que lle chame musicólogo, pero é a persona que mellor trata a tradición, porque non estudia a tradición sin antes ler o libro. É dicir, ele necesita conocer o aspecto social. E para nós, desde o noso punto de vista, ou bueno, desde o meu como coordinador do traballo, desde o punto de vista máis antropolóxico, pois é como se ten que ver. E logo, na composición do libro, hai unha primeira, son dúas partes fundamentais, ou tres. Na primeira, unha parte gráfica, donde na mitad do libro, prácticamente nun pouco máis de hora e media, unha persona é capaz de darse conta do que é unha treboada galega. É dicir, son comentarios moi cortos que van apoiados con moita información fotográfica. Entonces se ve enseguida desde o aspecto xeográfico donde se dá en comparativa co resto da península, en comparativa con Portugal. Se fala do aspecto social, de cando entrou a primeira muller, por exemplo, a tocar unha treboada, que é un aspecto bastante importante ou moi importante, porque nadie trata esas cousas normalmente. Descubre cantidad de personaxes que para moita xente non eran máis que veciños, pero para nós son verdadeiros artistas. E a posibilidade de que un galego lle dé diversión a outro, creo que naquelas épocas, sobre todo, porque o traballo, non o dixen, é anterior a 1975. É dicir, estou atreboada antes de 1975. E a data ten unha razón fundamental, é que a partir dos 75, dos 80, o boom folclórico xa se misturou, ese boom folclórico que temos en Galicia, xa se misturou e deu lugar a outro tipo de evolución. Despois ten unha parte de final de textos donde analizamos cal é o papel das percusións na historia do ser humano e concretamente como evolucionou na propia zona, tendo en conta as características. E ao final hai unha sección con partituras de pezas moitas de las conocidas, pero outras desconocidas polos actuales treboeiros, e unha serie de planos de construcción dos instrumentos onde destaca unha gaita de barquín, que é unha gaita que solamente, bueno, no libro hai un mapa de Tomiño onde atopamos cultura material e solo hai unha franxa como unha ruta, incluso podíamos facer unha ruta da gaita de barquín porque tira moito hacia o Barrantes, sí. Pasa por aquí. E eu realmente xa había feito algo de traballo sobre isto, pero moi pouco, porque non había consistencia. O feito de atopar tres gaitas completas, en un bo estado de conservación, en la que non tiñan capacidade sonora porque lle faltaban os elementos que producen, e logo restos por diferentes lugares, pois nos deu moitos motivos para traballar e reconstruir unha, temos unha reconstruída, e entregar os planos a escala 1-1, que eran os objetivos fundamentais, porque non queremos que nadie se quede co tesouro. É dicir,
os planos van para calquera artesán a faga. Non é exclusividade do artesán que a recuperou, na que o traballo é dele, pero afortunadamente, pois mira, chegamos a este acuerdo de que nós, como decía aquela bella, eu ducho gratis porque a mí me dero gratis. Cando che canto unha canción, te dou gratis porque a mí me dero gratis. Pois en este caso é o mesmo, né? E vamos a presentar precisamente cando fagamos a presentación do libro. A gaita vai estar ali, vais interpretar xunto cunha caixa antigua e un bombo dos máis antigos que temos. E basicamente no DVD, que falta por contar, va unha serie de vídeos onde aparecen xente tocando que xa non viven, o famoso Manolo Caroco, ou xente que se ve moi xoven, porque son unhas grabacións que sacamos dun, cando lle fixemos homenaxe ao Cesteiro no ano 90 en Vigo, no García Barón, pois filmamos unhas imaxes, non teñen unha calidade como para ser distribuídas, pero sí para ver o xeito de tocar que tiñan aqueles antigos, non? Incluso Camilo se ve moi, moi xoven ali, non? E logo, aparte, van 206 fotografías en total, todas as que compoñen este libro, que non son 206, son menos porque aquí están escollidas, con unha resolución alta suficiente como para calquer veciño que ira facer unha copia ou calquer investigador teña esa posibilidade de sacalo. E logo van todas as partituras e os planos realmente xa en formato que se poden imprimir ou a escala que queiran.